Educación licita por case 900.000 euros a rehabilitación integral do CEI Ramón de Artaza y Malvarez e Muros. O vídeo Rodeiro explicou que o objetivo é poder comezar as obras durante o verán. Terá un prazo de execución de tres meses. O delegado territorial da Xunta na Coruño, Ovidio Rodeiro, mantivo un encontro por videoconferencia coa alcaldesa de Muros, Inés Monteagudo, para informar da licitación da obra de rehabilitación integral do cei Ramón de Artaza e Malvarez, por un importe que supera os 800.000 euros. Na reunión participaron tamén representantes do equipo directivo e da AMPA do centro escolar e responsables do proxecto da Xunta para explicar a actuación prevista neste centro educativo. Ovidio Rodeiro informou que está previsto executar os traballos de interior en verán e compatibilizar o remate dos de exterior coa actividade docente. As obras teñen un prazo de execución de tres meses e son susceptibles de cofinanciamento polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional nun 80% no marco do Programa Operativo FEDER Galicia. As actuacións contemplan unha parte programada de xeito específico para a mellora da eficiencia energética do centro a través do illamento polo exterior mediante sistema SATE, realizado con placas de illamento térmico de poliestireno expandido, EPS, e sobre falso teito con panéis de la roca na sala de audiovisuais e no comedor. Ademais, cambiarás a cuberta por unha nova de panel sándwich de chapa de aceiro galvanizado, con recheo de espuma de poliuretano no edificio principal, na sala de audiovisuais e no comedor. E colocaránse novas fiestras de carpintería de aluminio con rotura de ponte térmica e vidro dobre baixo emisivo. Tamén se sustituirán as caixas de persianas e as persianas que se considere necesario por outras de aluminio con illamento térmico interior. E instalaránse novas luminarias con tecnoloxía LED, equipos de regulación e detectores de presenza en zonas comuns e aseos. Por outra parte, o programa de necesidades inclui a reparación e pintado dos parámetros interiores, o pulido e abrillantado do pavimento de terrazo e a renovación de falsos teitos das aulas da planta segunda e colocación de falsos teitos novos no resto de aulas e espazos docentes. A maiores está prevista a reforma da antiga casa do Conserse para ampliación de comedor con incorporación de aseo.